ter conseguido esta beca significa non só que sodes uns titulados universitarios de nivel superior, porque é a condición, unha das primeiras condicións, non só tendes nacionalidade española, non só sodes galegos, tendes vinculación con o Concello de Galicia, senón que tuvestes que acreditar que o voso expediente académico é relevante. E tivestes que competir con moitos centenares de persoas que tamén optaron a esta posibilidade e que non o puideron culminar porque vos acreditastes un currículum académico máis brillante. E iso non é froito da casualidade, iso lóxicamente é froito do voso esforzo e do voso traballo. Polo tanto, nós deste xeito tamén, digamos que queremos premiar ese esforzo e por iso este programa, en vez de facelo mellor máis universal ou con outros criterios, preferimos facelo en ese sentido, en valorar ese esforzo e ese traballo de todos vós ali donde fose.